Mais na cabeza d'ustedes saltaricaba a idea de pedirlle aos pais que se axudaran a escapar os mudantes, pero non querían alarmalos. Así que seguiron camiñando ata chegar á porta da escola. Bueno, Martina, chegou o momento. Mira, polo menos o ceo. Está despexado e as raios son non foi as malas notas. Eu teño moito medo. Ti non me soltes a man, vale? Tranqui, non soltaremos infiltrando sen medo que nos esperamos. Víase nos ollos daqueles señores e nenas, e me despiden os corazóns e colles esperando que ver. As primeiras en chegar foron Martina Lista e Martina López. Saúdaron e sentaron. Aínda non chegaron os demais. Só había dous nenos novos sentados ao fondo da aula. Comezaron por presentarse e entablaron unha bonita conversa sobre o lugar do que viñan e como fora a súa viaxe. E o barco era moi grande. Sí, moi. Era un barco pirata. Non, pero movíase moito. Cando acaba para que lle describir a casa da boa que le pone un chocolate quente, que está riquísimo. Nunca probei nada. Pois eu sei que vamos a salir descubrir. Xa veremos que facer.